Onte vin así un reel que falaba do campo cuántico, falaba das relacións, falaba de quitar a enerxía dunha persoa porque iso rompe o campo cuántico e tal. Campo cuántico, eu sabía algo disto, pero busquei na rede e atopei un pequeno ensaio sobre os campos cuánticos. E oílo lendo, conectábame moi ben coa idea de Jung, que me gusta a mí moito, do inconsciente colectivo. E coa mesma, empecé a pensar, porque mo dixeron hai unhas semanas, e creo que en todos os tempos hai persoas ás que se lles di naceches fora do tempo. E hai pouco alguén me dixo, porque ti non és unha persoa que corresponda ao tempo este. Eu entendo esa maneira de dicilo. Empecé así a pensar en moitas cousas. Fun anotando, sí. Creei un pouco a idea de o tempo como unha cadea ética. Empecé a pensar en Aristóteles. A min, a idea aristotélica do tempo é unha idea que sempre volvo, e gústame, e creo que é moi válida. O momento presente non corresponde ao tempo literalmente. Mais ti, cando actúas no presente, eses actos conectan o pasado e o futuro. Unha cadea ética do tempo sería, a ver se o explico ben, o que eu fago no presente xa me guía no futuro. Mais isto, que o podemos ver nas espiritualidades para conectalo coa física cuántica, non? Esa partícula mínima do presente pode estar no presente e no futuro. E pode estar en moitos lugares. Parece moi bonito. Pero vamos ser un pouco máis realistas, non? Cando eu, no presente, actúo dunha forma ética e coherente que cadra comigo, esa idea de o tempo pon todo no seu sitio cobra outro sentido, que é no futuro eu xa me mandei desde o pasado, xa me dei unha orde. Ti actuaches así. Logo, agora hai como unha lóxica que crea a túa coherencia. Vivir que o teu tempo de vida sexa unha cadea ética. É a túa lóxica. Aquí tamén podemos tirar do estoicismo. Eu sei que hoxe eu podo ser responsable do que eu fago. E logo ese libre albedrío tería que ver que as outras persoas fan cousas nas que eu non podo influir. Daquela, se eu, ese estoicismo dicir, non me vou preocupar polo que eu non podo cambiar. Eu non podo cambiar nin decidir como actúan as outras persoas. A manipulación é tentar, atopar eu hoxe de forma inmediata o meu benestar manipulando as outras persoas. E o estoicismo é, se imos á espiritualidade, é a aceptación, non, do que fan os demais. Pero aceptalo non é tragalo. É non intervir. E isto tamén é liberdade. Eu fago o que eu quero, non sin ter en conta os demais, senón o que eu quero no sentido de o que a min me resulta coherente, é lóxico, é normal. E os demais fan o que queren. Se o fan desde a ética ou buscando o seu benestar do momento,
non é asunto meu. E despois é cando de boas tonta, ou te usan, ou cousas así que che din, a min non me importa. É a súa responsabilidade. É a súa cadea, é o seu tempo vital. E fai o que quere dele. Pero eu fago o que quero do meu. Hoxe, este nihilismo que hai, non? É como a sensación de que eu non podo facer nada para cambiar o mundo, é daquela, vivo aquí ao chou. A frase de pasou o que tiña que pasar. Eu pasou o que tiña que pasar. Non o vivo como destino. Eu vivo como orde lóxica. Pasou o que tiña que pasar, porque aquí non está idea filosofía dos afectos, porque cada persoa tomou as súas decisións e pasou o que tiña que pasar. E cando pasa o que tiña que pasar, en vez de dicir, oh, Dios mío, pasou o que tiña que pasar, que mala sorte e tal, estar ti satisfeita de pasou o que tiña que pasar, e ao mellor a min doeume ou pasei tempo de malestar. O estoicismo non é estar feliz co que pasa, senón sostelo. E eu estou satisfeita. Porque para min a vida é tempo. É unha cadea ética sostida no tempo. Daquela, para min non é destino. Son as consecuencias do que cada persoa fixo, porque eu non estou isolada. Eu, a veces, en conflictos, porque isto, non, a xente tenta aliviarse que ti deas a razón ou que... Eu sempre digo, cada quen ten que ser consecuente co que fixo. E ás veces apandar cas consecuencias do que fixo outra persoa. Mas non culparse, nin responsabilizarse do que ti non decidiches. E eu, persoalmente, esta idea aristotélica é quero anticipar que no futuro eu vou estar satisfeita co que fixen hoxe. E hoxe vou actuar, pero isto chega a ser intuitivo, para que eu no futuro poida esa cadea non teña aí ese eslabón endeble ou eu non saiba como conectala. É dicir, a vida como unha cadea perfectamente conectada e non a vida como a acumulación de momentos que non están conectados, non, unha cadea. Escribino así, se o ser humano é complexo, nunha sociedade que é un sistema de humanos complexos, a sociedade é complexa. Cada parte actúa segundo a súa propia estructura emocional e tamén de aprendizaxe. Logo, o resultado é o único posible nese marco onde cada persoa actuou según ela é. E aquí ti tes que saber que cousas si dependen de ti e que cousas non. Pero aquí sí que hai unha única resposta. O único que depende de ti é como ti actúas. Ou como ti non actúas. Sartre, aquí, non? Diría que tes que ser responsable das túas decisións ata cando decides non decidir. O cuántico, que eu non sei nada de física cuántica, li un pequeno ensaio onte que descarguei. Para min daquela, podería ser, como responde a algo invisible, non? Por iso, cando tes así un pouco de lecturas filosóficas e tamén espirituais, que eu
lin sobre o budismo e todas estas filosofías orientais que teñen a parte espiritual, logo eu diría que o cuántico é interconexión. Pero non unha interconexión máxica, sí? Non sería algo simbólico en sí, senón a resposta do sistema aos estados previos. Logo, volvo a Aristóteles. E sería a resposta do sistema social hoxe ao meu momento presente do pasado. Eu hoxe actúo, pero actúo ca lógica que eu mesma creei cando actuei no pasado. Sí? Eu no pasado xa lle dei, digamos, sentido ao meu presente. E hoxe actúo, é como se eu desde o pasado me dixese: acórdate, patiño, que ti fixeches isto. Logo agora toca isto. Para ser consecuente, é dicir, asumir as consecuencias dos teus actos, crear esa cadea ética e seguir mandándote ti no futuro. É unha forma de vida. E daquela non ten así. A liberdade non sería cambiar de dirección a cada momento, a según me dá a gana, porque sí, porque é o que a min agora me pide o corpo. Que isto é moi do mundo actual. O que a ti che pida, home, a ver, con xeito, non? Logo non sería cambiar de dirección en cada momento, senón poder recoñecer no presente a lógica que ti mesma te puxeches no pasado e poder anticipar logo o futuro. Que isto tamén é a madurez. Esa cuántica, eses campos cuánticos, terían que ver tamén coa comprensión que unha persoa chega a ter dos patróns, da lógica humana, de como se actúa, tamén desas cousas culturais que non responden ao humano, senón que son aprendidas, pero ti chegas a comprender, non? O que as persoas esperan de ti, como as persoas actúan en certos momentos, e aí ti volves ser estoica. E non respondes a patróns sociais, esa desobediencia de cara á liberdade ten que ver con non responder pola lógica cultural, senón ser fiel a ti mesma. Aí hai certo estoicismo de poder soster, é dicir, non chega a ser intuitivo. O lóxico agora sería que eu fixese así, mas eu non o vou facer. Isto é intuitivo, non estás pensando nisto. Eu non vou actuar así, porque non cadra ca miña cadea ética co meu momento vital. Iso é liberdade, iso é priorizarte, iso é eso de atopa o teu centro, vivir no teu centro con equilibrio. Non é fácil, paga peaxe social porque precisamente ten moitos puntos onde hai unha desobediencia a cousas que se deron por boas. Madurez, aprendizaxe, e interiorizar esa aprendizaxe para poder ser estoica, para poder ser libre. Sería un estoicismo práctico, que é a aceptación do que ti non controlas, non a aceptación como a resignación, dicir, eu isto non controlo, eu aquí non entro. Nos conflictos con persoas que falaba onte, pódese ver moi ben. Eu controlo o que eu fago, eu controlo o que eu digo. Mais a resposta das outras persoas na controlo e deixo-a. E iso tamén é respectar a liberdade das outras persoas, que é o primeiro paso para ser ti libre. Ti non és libre, en tanto non recoñeces a liberdade das outras persoas. Exercer a túa liberdade
require respectar a liberdade allea. E sería un existencialismo responsable. Asumir que cada acto construe quen son eu. Construe tamén a miña vida. A cadea ética, que é a miña vida, a vida é tempo. É nada máis que tempo. Esa cadea ética sostida no tempo son eu. O existencialismo responsable é asumir isto. A espiritualidade, porque aquí, claro, mestúrase todo, é todo este tema New Age, que é unha cousa que se nos vai das mans ás veces. A espiritualidade, a miña espiritualidade, non é unha crenza, é orde. E o que eu chamo espiritualidade non ten que ver con trascender, nin cunha promesa, nin con que todo se vai a arreglar máxicamente, que isto tamén conecta moi ben ca idea de esperanza do Byung-Chul Han, que non é unha esperanza na que te sentas a esperar que as cousas pasen máxicamente, senón unha esperanza na que ti te volves estoica, sostés, e tes a esperanza de que, actuando con esa coherencia, vai pasar o que ten que pasar. E ti vas estar a gusto de como ti actuaches. Nin é iluminación, non é, cheguei á conclusión, non? Teño a verdade. Senón que a espiritualidade, tal como eu a plantexo, é vivir con un sentido que no futuro non te sorprenda contradicíndote. E iso tamén só se pode facer desde unha idea aristotélica do tempo. Comprendendo que o que eu fago hoxe non é parte do tempo. Mas mañá vai ser parte do tempo, literal, porque é pasado. Ojo, que no futuro non me sorprenda o que fixen no pasado como, e agora que fago? Por onde sigo? Onde atopo a coherencia? Porque a ética ten que ver, para min, coa idea aristotélica do tempo. É unha cadea ética ou non é? Crea coherencia. Crea iso que tamén en filosofía se chamou a virtú. A virtú é coherencia no tempo. Vivimos nun mundo tan do inmediato, do like, de viralizar, do parabén e do aplauso, que a xente cóstalle esa ter ética, porque require coherencia. E non ten aplauso, nin viralización, nin o parabén ese inmediato. Iso sí que é vivir para ti. Vivir para ti, precisamente, non ten moito parabén, porque se o faz para ti, quen che vai dar o parabén? Dalo ti no futuro. No futuro, o acto actual, és ti dándote o parabén. É certo que din que a liberdade te condena á soidade. E quizais é aquí onde o vexas. Ti hoxe actúas soa para ti, tendo en conta aos demais, sí. E mañá daste o parabén ti. Aí sí que poderíamos falar desa parte humana, non? De que todas as persoas estamos soas. Niso sí. Iso sí que é certo. A manipulación tamén é non estar soas, pero rompe coherencia, non crea esa cadea ética. Esa idea de que naceches fora do tempo, que en todos os tempos se lle dixo a alguén, ten que ver con que a maioría da xente responde ao estímulo inmediato
sen parar e pensar, a dor do presente, aliviala xa, é a recompensa curta. Veña, xa, o que a min me aporte hoxe. Daquela nacer fora do tempo responde a persoas que vivimos nunha continuidade temporal. Que pensamos a vida como a un proceso. É moi aristotélico estar hoxe dunha forma consciente comprendendo que hoxe é parte dun proceso que é a túa vida. E repito, a vida non é máis ca tempo, que non é calquera cousa. O tempo, dicía San Pedro, que o tempo non é ouro, que o ouro non vale nada. O tempo é vida. Pois a vida só é tempo. Logo, pensar a vida como esa continuidade temporal. E continuidade quere dicir a cadea ética. Que non sexan cousas que foron pasando, que están aí ao chou, senón que hai unha orde. É bonito isto. É bonito isto. E hai xente que vive así, e viviu así, e que tamén se dicía que viviu fora do tempo, que ao mellor non o explicaron como o explico eu. Pero eu, como non nacín tan fora do tempo, e tiven moito acceso á lectura, sí? A filosofía tamén me axudou a poder irme explicando a min porque a veces facía cousas ou o corpo me pedía facer e desobedecer, non? Esa cousa da inmediatez, esa liberdade que mal nos venderon, que é a autoescravitude, en realidade. Eu, como non nacín tan fora do tempo, a filosofía axudoume a ir comprendendo e tamén me permite podelo explicar así.